O xerente da área sanitaria Pontevedra Salnés mostrou a súa preocupación pola alta incidencia de contaxios na Illa de Arousa. A vila rexistrou hoxe un novo positivo máis, acumulando xa 103 casos activos. O cribado realizado o sábado entre mozos e mozas de 15 a 24 anos arroxou un dato esperanzador cun só positivo. Por elo, dende o Comité Clínico traballan xa na realización dun novo cribado entre unha franxa de idade máis ampla. Estamos vendo a posibilidade de facer un cribado máis generalizado, é dicir, non tan restringido a franxa de idade, tendo en conta que a poboación de a illa pode estar nos 5.000 e algo habitantes, pois non queremos descartar o facer un cribado general a toda a poboación. A illa atópase no nivel máis alto da alerta sanitaria para os concellos con menos de 10.000 habitantes, unhas restriccións que son menos estritas que nos concellos que teñen máis habitantes. O virus o único que precisa é a interacción social. Bueno, non é o mesmo unha cidade de 70.000 habitantes onde esa interacción pode ser moito máis amplia que unha vila pequecho, un concello pequecho de 5.000. Entón, a illa ahora mesmo está sometida ás máximas restriccións para concellos de menos de 10.000. Con máis habitantes e maiores restriccións atópanse os concellos de Sanxenxo, Grove e Cambados. Sanxenxo ten na actualidade 40 casos e Cambados 31. A pesar da baixada, dende o Comité Clínico non consideran que as vilas cumpran coas condicións para diminuir as restriccións. Segundo o xerente do Sergas, a decisión basease en 3 puntos: incidencia acumulada, porcentaxe de PCRs positivas nas últimas datas e presión hospitalaria. Seguindo estes criterios, o comité mantén en Cambados o nivel máximo, unha decisión que non gustou no goberno da vila. Está con unha serie de picos que fai que a situación se considere non todavía o suficientemente estable para poder disminuir as medidas de restricción. E o que tampouco non queremos é, bueno, pois, que unha semana poidamos sacar as restriccións e ao mellor nos vexamos obligados 7 ou 10 días despois a volver a poñelas. O resto de concellos do Salnés mantéñense sen cambios. Vilanova, Ribadumia e Meis continúan no nivel básico de restriccións sen apenas casos activos. Vilagarcía e Meaño rexistran pequenos descensos e se manteñen no nivel medio alto de alerta sanitaria.